Tan só nos últimos 2 anos a Deputación ten investido máis de 4 millóns de euros no Concello de Ribeira. A maior parte destas axudas destináronse á mellora de servizos básicos, como abastecemento de auga, recollida de pluviais ou pavimentación de rúas. Durante a súa visita a Ribeira, González Formoso aproveitou para visitar algunhas das obras acometidas, como a mellora da contorna no campo de fútbol de Carreira ou a travesía entre Ribeira e Aguiño, cunha parte do proxecto que quedou pendente de executar por parte da empresa. A este respecto, o presidente provincial comprometeu a partida económica para o remate da obra, que podería estar finalizada en 2018. Tamén recordar o noso compromiso que nos facía os portavoces xunto co alcalde de acabar de arranxar os problemas que nos acaeceron na 7305, na carretera que une Ribeira con Aguiño por Carreira, donde hai un porcentaxe da obra que quedou sen executar, obras de accesibilidade, obras de soterramento de liñas eléctricas e novos pavimentos que a empresa, ao resolver o contrato, deixou sin executar. O compromiso é facelo dentro das limitacións burocráticas que hoxe temos, pero o compromiso económico, que sempre é o difícil de obter, está, lóxicamente, como non podía ser de outra maneira, está garantizado. Outra das actuacións inminentes que acometerá a Deputación en Ribeira é a senda peonil entre Vixán e A Graña, proxecto xa aprobado e pendente de licitación. Esa adxudicación da senda peatonal que vai a unir os núcleos de Vixán co da Graña. Tamén agradecer no seu momento que foi esa obra de Aguiño. Na xuntanza mantida cos membros da Corporación Ribeirense, os voceiros municipais transmitironlle tamén a preocupación pola existencia de varios puntos negros na rede viaria. O presidente comprometeuse a estudar a toma de medidas para reducir a sinistralidade.